Eu quero plasmar algunha das situacións que facilmente se viven cando convivimos con adolescentes. Cando ti lle estás a decir que vayan recoller a habitación, ou que poñan os libros de texto no seu sitio, ou que pois pasen a cear, bueno, pois lacónicamente responden: "Si, espera, xa vou". Isto, por suposto, sin deixar de mirar a pantalla que nese momento teñen de diante. E pasan os minutos e non se move nada no ambiente. Os libros siguen estando onde estaban, a habitación sen recoller e ali non se senta ninguén a cear. Bueno, a verdade é que pode ser moi desesperante porque non se trata de un día, suelen ser bastantes días, se non é un día tras outro, tras outro. E isto desgasta moitísimo a convivencia e as relacións. Entón, a miña proposta, bueno, realmente penso que como en todas as situacións, no, que se refiren á educación, non hai fórmulas máxicas, pero sí que podemos intentar algunha cousiña, non coa expectativa estupenda de que me fagan caso a primeira, pois o mellor esperar moito, pero sí intentar non desgastarme tanto, buscar opcións que tamén un pouquiño lles faga pensar a eles e a nós tamén, por suposto, e bueno, pois incluso con unha pizca de sentido de humor, pois intenta relativizar esas situacións que, por repetidas, tampouco significa que teñan que ser super importantes e que nos teña que levar a saúde nelas, non? Entón, por exemplo, intentar darlles un pouquiño da súa propia mediciña. Cando eles tamén pidan pois algo concreto, pois tamén nos facerlles, darlles a mesma resposta, non? Espera, si, xa vou. De maneira que, bueno, ao final faremos o que iramos facer, pero que tamén eles durante, aínda que sexa uns minutos, depende da situación, pois que teñan que esperar, que darnos ese tempo no que pois, nos estamos facendo algunha cousa, importante ou non, ou simplemente estamos pasmando, e pasmo un rato máis hasta que cubro a expectativa dese adolescente, non? Esa sería unha opción. Outra opción sería tamén quitar privilexios, a ser posible relacionados coa situación. Entón, por exemplo, pois o feito de non ter recollida a roupa nas habitacións e deixala ciscada polo chan ou encima amontonándose unha tras outra nunha silla, bueno, pois tamén pode ser motivo para que cando nos pidan ao mellor unha prenda de vestir nova ou ir mercar algo a unha tenda, pois plantexémoslle que realmente pois que consideramos que non necesita roupa porque de feito ten toda ciscada de calquer maneira e acumulándose hasta que se aburre dela nas habitacións. Bueno, pois, sin máis, sin acritude. A cousa é tamén un pouco buscarlle certa lóxica e que despois esa persoa considere si lle interesa darlle unha voltiña a esa roupa da habitación ou sigue así. Dende logo, algo que creo que interesa coas adolescentes é chegar a acordos. Moitas veces plantexamos que queremos que as cousas se fagan á nosa maneira, non? Ou como estamos acostumados. Pois hai que intentar flexibilizar un pouquiño máis as nosas posturas, porque iso que vai facer tamén que a convivencia sexa un pouquiño mellor. A flexibilidade plantexase unha boa habilidade, tamén, pois igual que a paciencia, así que ánimo, que cada día temos unha oportunidade para facelo un pouquiño mellor, ou polo menos intentalo.